Hoxe fixemos unha visita á historia viva desta zona. Comezamos na Penacova, que é un lugar emblemático do sur de Lugo, no concello de Bóveda, espectacular porque representa a cultura do ferro de antes de existir os altos fornos en Bilbao e de como se vivía aquí, pero despois o fío condutor de toda a nosa xornada de hoxe é a memoria vivo dos fuxidos do franquismo, do sistema do réxime dictatorial de Franco. Despois da hora da sexta, encontraron unha cama quente. E desconfiaron que era o Elías, que era aí dormindo, que tal. Entón, o meu pai apretarlo moito para que faltara. E resulta que fora el mismo, que era unha cama que estaba apagada. Non había a habitación do matrimonio e unha habitación que estaba aí. E entón, a dormir a sexta, aí por encima da cama. E chegaron a encontrar unha cama quente. E claro, se a cabeza que tiene que apoio tapado. Así descubrimos a primeira hora que un dos maquis, ou digo dos fuxidos, porque nós preferimos denominarlle como lle denomina a xente de aquí, que era o Elías, foi ferido en Remesar, e despois acabou por morrer na Penacova. Do mesmo xeito, despois entramos na parroquia de Castro de Rei de Lemos, moi coñecida pola resistencia que tuvo en seu día, donde tamén se queimaron en un par de ocasións a igrexa e incluso mataron o cura porque había moitísimas persoas fuxidas e nun estado de medo. Isto todo foron acreditando eles coa memoria viva de seus pais e avós, posto que nesta altura, no 2026, só quedan nenos que teñen, nenos daquelas que son hoxe homes de moita idade. Castro Maior. Porque daqui é que andaban escondidos por aí, que se nos esconderon. Iban a por eles. Eu apenas escapou un pouco e tamén. E co pena é o Cristo, é o mismo, o da Casa da Pena. Está falando do mismo. Claro, porque a muñeca era mentira. No, claro, porque despois se poñían eles todos os rubos que había, ya sei, non? Claro. Para desacreditalos. Efectivamente. Porque infiltrarase, que había sido o exército da Guardia Civil, e o Tuxán confiou dile, que iba a matar. Pero dixo o guardia que nunca pudera pillar dos palos, o piloto. Claro. E agora topámonos en Castro Maior, que aquí en Porto Marín, que é o maior de unha serie de castros que había nesta zona. É un castro xa de idade de ferro, máis tardío se queremos, e iso podémoslo observar sobre todo nas plantas da que eran as vivendas ou habitáculos deste castro. Non antes, quería deixar de decir, antes de terminar, que estuvemos tamén en Santa María de Castro Rei de Lemos, nunha igrexa románica moi agochada ao turismo, pero cunha factura, sobre todo na cabeceira, que é o que conserva, alén de dúas celosías no lateral e muro setentrional, pois con unha bóveda de medio punto e demais, que demostra pois o poderío e a historia que hai en todas estas terras. Tiñamos que poñela en procura. Pois o meu nome é Sandra, estamos aquí en Cabanas, que é a aldea onde eu nacín e onde se desenrola o noso proxecto. E isto é unha explotación familiar, tradicional, como toda a vida, con vacas, pitas, horta. Tamén temos viñedos e facemos o noso viño. E todo isto se comercializa no noso restaurante. Economía circular, intentamos producir non o 100% do que poñemos no restaurante, pero si a maioría do que poñemos. Todo o que nos cultivamos se pon aí. Ola, pois eu son Lola Tourón, son cesteira. A técnica que máis me gusta é a técnica de cestería de palla con silva, que é unha técnica que se fai así desde o Paleolítico e que está prácticamente extinguida. E pertenzo á Asociación As Espigadoras e que estamos aquí en Porto Marín, Cabo Recelle e Recelle, e aquí estamos facendo actividades de
de toma de contacto cos oficios que están desaparecendo, pois como é cestería ou como é fiado de lá, papel reciclado, radiestesia. Tamén traballamos con microorganismos e traballamos un pouco para a recuperación a saúde da terra, traballamos un pouco con permacultura tamén, e con microorganismos de bosque que recollemos e procesamos nós para aplicar aos nosos cultivos e a nosa horta. E estamos intentando facer tamén, temos un grupo de axuda mutua que levamos traballando xa desde levamos uns 4 anos ou así, e que se chama Rogas, e vamos tamén de casa en casa pois axudándonos no que necesitamos, máis ou menos. E así, animadas a crear e a seguir funcionando con máis cousas.